Este sábado en Taboada festexaron a Santa Icía, patroa dos músicos. O acto tivo lugar no Auditorio Municipal, ao que se achegaron os afeccionados á música que puideron disfrutar das actuacións do grupo de gaitas Os de Aquí, ao cal lle faltaban algúns dos seus membros, e a banda do Concello de Taboada que delitou ao público cun variado repertorio. Deixámolos cunha mostra das actuacións das dúas agrupacións.